Bálsamo de noso esta inminencia ante o contacto, ora mansedume, ora disposición. Botamos raíces nesta certeza de querernos, sabémonos patria. O teu corpo é un xardín, un bosque, nas túas polas aniño, nos teus brazos. Aí dentro, na complicidade que acontece entre un bico e o seguinte, nesa casa habitamos. A iso olen, a madeira e a lavanda, a iso, afogar os teus abrazos. Nos teus ollos cando ris, ese canto de paxaro. Aínda a través das espiñas, tamén. Clandestino, entre as cerdeiras, teu perfume vespertino. Eu, asunción e irreverencia. Como a árbore que desafía a fervenza, parecese non temer nada, así nós polo mundo, estando xuntos. Enlearnos así, irremediables, como anguías nun baile descarnado. Neste claudicar dos beizos, senllos corazóns ardendo. Do meu camiño ti és o faro, a inesgotable candea. Escribir con cada paso un manifesto, celebrármonos.